A Consellería de Promoción do Emprego e Igualdade vén de comunicarlle a Rianxo a adxudicación dunha subvención de preto de 400.000 euros para a posta en marcha dun novo obradoiro dual de emprego que levará por nome Montenoso. Prolongarase durante un ano e irá destinado a un total de 15 alumnos, que recibirán formación no ámbito das repoboacións forestais e o tratamento silvícolas, así como das actividades auxiliares de conservación e mellora de montes. Estábamos estes días previos, prácticamente no último mes, non moi pendentes desta nova, que esperábamos que fora, bueno, no sentido no que finalmente foi, que no sentido positivo, nesta concesión deste novo obradoiro dual de emprego. É unha axuda de prácticamente 400.000 euros que nos dá a Consellería de Promoción do Emprego e Igualdade para poñer en funcionamento este novo obradoiro, un obradoiro que leva por nome o Montenoso e que, bueno, permitirá que 15 alumnos, traballadores tamén, se formen durante un período dun ano en distintas cuestións que teñen que ver co monte, non? Traballos de silvicultura, de repoboación e outro tipo de actividades vinculadas todas elas á conservación do monte, a facer un monte máis productivo e máis san, non? Boa parte do traballo que levarán a cabo os alumnos traballadores nas súas prácticas desenvolverase en terreos das propias comunidades de Montes de Rianxo. Ademais de ter esa capacidade de formar a esta xente, de empregalos durante un período amplio, pois tamén ten esa outra particularidade de materializar esa colaboración do Consello coas comunidades de montes e de, ademais, materializalo nun resultado visible, como será pois, o traballo que se leva a cabo nos terreos das comunidades de montes. Segundo informou o rexedor, o inicio do proceso para que as persoas interesadas poidan formar parte desta experiencia formativa e laboral iniciarase xa de inmediato. O alumnado deberá estar en situación de desemprego e inscrito no Servizo Público de Emprego, ademais de cumprir tamén outros requisitos establecidos nas bases de selección.